Do 22 ao 27 de xuño, o Concello de Poio mergúllase nas festas de San Xoán. Unhas festas que nos entendemos que nacen dos propios veciños, nacen dos propios colectivos, coa idea de que disfruten, en este caso, pois todos os nosos veciños e veciñas do noso concello. Creemos que é unha programación que está pensada para todos os públicos, é dicir, hai actividades en este caso, pois para os máis pequenos da casa, para maiores, concertos. Se intenta levar o San Xoán a distintos lugares do noso concello, incluso a lugares donde antes nunca estuveran antes. O sábado 22 comezará a programación coa lectura do pregón. Desta volta correrá a cargo de Rafa Cabeleira, xornalista e colaborador habitual en medios de comunicación e, ante todo, veciño de Campelo. Tamén se entregarán os premios aos mellores deportistas da tempada 23-24. As festas de San Xoán antes eran aquí no campillo do monasterio e este ano queremos, o propio día do pregón, pois facer un recordo a esas festas que se facían antaño no noso concello, e ese día pois vamos a ter a actuación dun trío musical, pois tamén pois para facer un remember, un recordatorio do que eran as festas no que era o campiño no seu día. O domingo 23, véspera de San Xoán, será a xornada central. Non faltarán neste día as paradas tradicionais da celebración, como a recollida das ervas, as fogueiras ou a tradicional sardiñada. E xa pola noite na seca, pois vai a ser o que é a sardiñada e o que é a actuación da Orquesta Players, e antes do inicio da fogueira pois vamos a ter pois un espectáculo de luz, de prendido e demais. Concertos, misas solemnes, orquestras e pasarrúas completarán a programación durante toda a semana. O día 27 será outra das citas máis agardadas, a festa infantil. De novo, a festa dos nenos, vai a ser nas inmediacións do que da seca, do campo das festas, con hinchables de auga, animación, música, actuación de Javi Solla, e ese día está pensado para o que son os máis pequenos da casa, que o ano pasado tuvo moitísimo éxito e esperemos que este ano pois repita. Dentro desta programación do San Xoán 2024, Poio inclúe outras actividades como certame de corais no Mosteiro de Poio ou as exposicións Arias Xidas e maquetas do patrimonio cultural, tamén no Mosteiro.